No Aborrazás e Mario Méndez venceron na travesía nado Praia de Coroso. 130 nadadores participaron nesta cita na que o Club Natación Ribeira firmou 3 triunfos e diferentes podios. O sábado, o mar foi protagonista en Ribeira ao acoller unha nova edición da travesía nado Praia de Coroso. Nesta ocasión participaron 130 nadadores que se congregaron no areal e nas augas que o bañan para disputar esta proba clásica do verán ribeirense. Houbo diferentes probas nas que se nadaron diversas distancias e os vencedores absolutos foron Mario Méndez e Noa Borrazás. A proba de maior distancia foi a 2.500 metros e no apartado masculino o vencedor foi o nadador do Club Natación Santa Olalla, Mario Méndez. O podio masculino completaron Hugo Ribeira e Iván Rubio. No apartado feminino foi Noa Borrazás do Sporting Club Casino Coruña a que se alzou co triunfo. E só 5 segundos despois cruzou a meta Lucía Geitos do Club Natación Ribeira. E o bronce conseguiuno Lucía Villarnovo do Natación Ferrol. Houbo máis categorías en competición nas que o club organizador deixou a súa pegada. O Natación Ribeira celebrou o triunfo de Jaden Silva, Ciago Lojo e Ramón Héctor Vidal. Tamén se subiron ao podio os nadadores do club anfitrión Jesús Patiño, Cecilia García, Juan Argibay, Mari Carmen González, Lara Velleira e Elena Queiruga en diferentes categorías.